Sam kontzate radio komisenela, opolen damearesia, hermosa primavera. Hermosa primavera, non seixas animal, denuncia a biotenia, respeta os iguais. Respeta os iguais, seixa xente que seixa, cuidade das demais, non uses a violencia. Non uses a violencia, lutar contra o machismo, cultiva a paciencia, na horta da igualdade. Na horta da igualdade, respeta as mulleres, a tua enfermidade, a cura e o amor.